A edición 53 do Curtas chega a Vilagarcía cunha inmellorable carta de presentación. Contará con 102 estreas, 17 delas mundiais. É o maior número de estreas mundiais que nunca tivemos no festival. Entre elas hai incluídas 2 longametraxes que decidiron estrear con nós. Hai 36 países representados, que tamén é un dos anos que máis países representados temos. Porque esta é tamén a edición da internacionalización do festival, logo da súa inclusión na lista dos mellores festivais de xénero fantástico do mundo. O Curtas arrancará o 24 de outubro e clausurarase o día 2 de novembro cunha cerimonia espectacular da banda Orquestra Clásica de Vigo. Collemos a película de George Romero, A noite dos mortos vivintes, fixemos un corte de 60 minutos, fíxose unha música para musicar esa película e a novidade é que vamos a ter a 4 actores no escenario facendo, digamos, os diálogos desa película totalmente en galego, con uns diálogos novos, e tamén vai haber un sonidista facendo os sonidos da película. Pola cidade tamén pasarán os directores Paco Plaza, Marcus Nispel, Diana Peñalver e o gañador de 3 Goya, Arturo Balseiro. Outro dos grandes reclamos son os coches de Harry Potter e os cazafantasmas. Que nos convirte no Curtas, ademais, a parte da capital do cine fantástico, pois a capital da desestacionalización, porque o dixen tamén en moitas ocasións, facer eventos neste momento de ano todavía máis difícil e o Curtas é o motivo para vir a Vilagarcía neste outono. O Concello volve colaborar co festival nunha edición a que se suma a Xunta como patrocinadora. O ano pasado, pois correximos unha anomalía, tendo unha reunión con Luís na que falamos que sería moi oportuno que se presentara as nosas axudas, que para a Xunta de Galicia, que xa estamos presentes en Vilagarcía, en festivais de música, como Revenidas, o Atlantic, en festivais de artes escénicas, como Festa Clown, pois non estábamos presentes en festivais de cinema e a oportunidade que tiñamos era a través destas axudas. En a que a Deputación de Pontevedra segue presente. Esta colaboración institucional entre o Concello, entre a Diputación, entre a Xunta de Galicia, pois apoiar este tipo de eventos, de certames, que vertebran a nosa provincia dentro do ámbito cultural, que axudan a apoiar pois a profesionalización do sector audiovisual e ademais pois neste último trimestre do ano seguir colocando a vilas como Vilagarcía no mapa da elite cultural. Ademais, o festival xa vai quentando motores con ata 3 exposicións que xa se poden visitar na Sala Rivas Briones.